Tras un longo proceso de tramitación, o Concello de Outes recuperou a concesión do edificio de usos náuticos do Porto do Freixo. O inmoble no que Portos de Galicia investiu máis de medio millón de euros volve estar outra vez a disposición da Administración Municipal para acoller actividades náutico-deportivas. Esta instalación náutico-deportiva que volve ao Concello, se había perdido esa concesión, a tramitación, o traballo do novo goberno local, iniciou esa recuperación desa concesión deste edificio no que Portos de Galicia invertiu cando se realizou máis de medio millón de euros e que agora ponse a disposición para que se realicen actividades vinculadas, actividades deportivas vinculadas co mar para quen queira facer remo, piragüismo, de todas as actividades deportivas que se realicen a través das actividades que faga o Concello. Poñer en valor que instalacións como estas, temos ao largo de Galicia 37 instalacións repartidas en 28 concellos e en elas participan deportes náuticos 7.000 persoas federadas, co cal é unha aposta por este tipo de actividades vinculadas coa economía azul. E tamén é unha inversión, porque ao final, ao ser administracións locais, os concesionarios e ao ser actividades sin ánimo de lucros, teñen exencións de tasas e tamén é unha aposta e unha inversión importante por parte da Consellería. Unha vez recuperada a concesión, o Concello buscará financiamento para acometer as numerosas melloras que precisa o centro. Dentro da nosa aposta polo deporte, que o vimos marcando desde o primeiro momento, era recuperar esta instalación e para poder recuperala tiñamos que pasar por recuperar a concesión da misma, que xa a día de hoxe podemos decir que o Concello de Outes xa é quen de poder utilizar esta instalación e buscar financiamento para poder acometer os arranxos precisos para que, nun tempo máis breve posible, podamos dispoñer desta instalación. Como xa digo, foi unha cuestión que ten a súa burocracia, ten a súa tramitación, foi un proceso que levou o seu tempo, pero, a boa disposición que houve por parte da Xunta de Galicia foi fundamental. O traballo desenvolto tamén polo Concello de Outes e gastando recursos persoais para poder chegar a esta situación que era o que desesábamos tamén foi importante. A colaboración entre ambas as dúas administracións evidencia a aposta conxunta polo deporte e a economía azul, vinculada a un dos principais sectores produtivos de Galicia, como é o mar.